Pois, con respecto ao Antroido, como sabedes, temos a programación do Venres de Foliada e despois tamén o Antroido de Goián, que son así os dous grandes piares do Antroido en Tomiño. Decirvos que a estas alturas xa está cheo o cupo de carrozas que pode participar e, bueno, e a concelleira vos explica máis un pouco en que consiste, non? Que vai ser o Venres 8 de febreiro a partir das 9:30 da noite. Vais empezar moi puntual, porque, bueno, sabemos que hai moitísima xente, miles de persoas que ven a ver o Venres de Foliada, pero a verdade é que a veces pasamos moito frío, así que vamos a sair moi puntuais para que todo o mundo poida disfrutar e mesmo os nenos poidan estar pois hasta e que non se alargue demasiado no tempo, non? Todas as carrozas queren participar, van devagar, mostrando os seus bailes, etcétera, pero, bueno, para que se faga máis áxil e que todo o mundo poida quedar hasta o final. Estamos en febreiro, fai frío de noite, polo tanto... Sí, aparte de facelo puntual, tamén vamos a facer outro cambio, sería que en vez de sair do Pedro Caselles, sairíamos xa do cruce de Florinata, para adiantar un pouquiño e así tamén sería máis áxil todo. Hai 25 comparsas, bueno, o plazo era... ainda está aberto, pero, bueno, xa se pechou o que son as prazas, sigue aberto o prazo, pero xa non hai posibilidades, a non ser que algunha se dé de baixa. Sí, porque nas bases xa limitamos a participación a 25 participantes. Temos moita demanda. E non só hai comparsas de Tomiño, sino que hai de Portonovo incluso, de Salceda, de Tui, de distintos sitios da comarca, non? E, bueno, que esperemos que sexa un éxito, non? O que son as comparsas máis pequeniñas estarían compostas desde 15 a 30, pero despois hai a partir de 80, non? Entón vaise xuntar un montón de xente, non? E esperemos que sexa un éxito, que o tempo nos acompañe tamén. En caso de choiva tamén está programado que se faga o día 15 de febreiro, á mesma hora. Pero, bueno, esperemos que non chova. De momento tivemos así sorte. Sí, os anteriores anos non hubo problema, non? E esperemos que este tampouco. E logo temos o martes de Antroido en Goián, que tamén é unha cita clásica aquí do noso carnaval, que, bueno, que tamén colabora o Concello de Tomiño, pero que xa parte máis das asociacións do carnaval, que xa traballan todo o ano, xa levan traballando dende o Nadal, facendo as carrozas, e, bueno, tamén é un Antroido máis tradicional, onde participa basicamente a xente de Goián, non? E, bueno, ali estaremos tamén... viven de unha maneira totalmente distinta. Sí, ali estaremos tamén apoiándoos pola tarde, o martes pola tarde, que xa é unha cita tradicional tamén na comarca do Baixo Miño, un carnaval moi bonito tamén, o de Goián. Que merece a pena coñecer.